Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nací. A proposta da Consellería de Facenda nas competencias de Antega, pero tamén coa Consellería de Presidencia nas competencias de Xustiza, aprobamos un acordo que se enmarca dentro das competencias da Xunta de Galicia en materia de Administración de Xustiza e, por lo tanto, en implantación de novas tecnoloxías que permitan unha Administración de Xustiza máis eficaz e máis tecnolóxica. Xa está en marcha o terceiro Plan Tecnolóxico da Administración de Xustiza en Galicia, 43 millóns de euros, que xa supuso fitos moi importantes. Por exemplo, xa a día de hoxe o 100% das salas de vistas en Galicia están digitalizadas, o expediente judicial electrónico que permite un acceso a moitísimos expedientes que antes só se podía facer en papel xa está realizado. Hai un novo modelo de registro civil que permite facer todos os trámites online. Temos un proxecto piloto dunha oficina virtual de asistencia ás víctimas e queremos seguir avanzando este obxecto deste acordo e a plataforma de administración electrónica judicial que forma parte deste plan necesita actualizacións e foi o que hoxe acordamos. Acordamos destinar 2,6 millóns de euros para mellorar e actualizar a plataforma judicial electrónica de Galicia. Para que? Pois para incorporar novas ferramentas basadas na IA, a inteligencia artificial aquí tamén ten moitas posibilidades de desenvolvemento e de mellora, facer compatibles os sistemas de xestión procesal que o Goberno central vai poñer en marcha co funcionamento nos xulgados galegos, mellorar o visor do expediente judicial, creación dunha carpeta de xustiza, en definitiva, seguir implantando medidas na Administración Judicial de Galicia para que cada vez poida aproveitar máis as vantaxes das novas tecnoloxías. Adicamos 2,6 millóns de euros a esta finalidade. Cambio de consellería, sector primario e consellería do mar. Hoxe acordamos destinar, seguimos colaborando coas OPPs, as organizacións de produtores pesqueiros en Galicia, que son 9, e acordamos destinar 3,6 millóns de euros para seguir apoiando a estas organizacións cos seus plans de produción e comercialización. Para que? Pois para mellorar a pesca extractiva, promover artes artesanais, incorporar tecnoloxía que permite unha pesca máis sustentable ou mellorar a promoción e venda dos seus produtos. 3,6 millóns de euros para colaborar coas 9 organizacións de produtores pesqueiros que existen en Galicia. Outro acordo da Consellería de Cultura, hoxe acordamos renovar un convenio que a día de hoxe a nosa comunidade de Galicia é a única que o mantén. É un convenio, un acordo coa Comisión Fulbright para que 6 galegos poidan completar a súa formación artística nos Estados Unidos. Digo que somos a única comunidade autónoma que conta cun programa específico, coa Comisión Fulbright. Van ser 300.000 euros, dos que a Xunta chega ao 85% e a Comisión o resto son axudas para custes de viaxe, manutención ou a matrícula para que 6 galegos poidan o amparo desta comisión. Ten un enorme prestixio e moita tradición de formación artística nos Estados Unidos. 6 galegos se poidan beneficiar destas estadías. Cambio a Consellería de Vivenda. Como todos os consellos, seguimos dando pasos para cumprir ese acordo de duplicar o parque público de vivendas. Esta vez tócalle ao Concello de Vigo, onde estamos concentrando unha parte moi importante dos esforzos, no barrio Vigués de Navia, onde queremos habilitar moitas das vivendas públicas que queremos facer en Vigo. Hoxe o que acordamos é licitar as obras para construir 43 vivendas públicas en Navia, en Vigo, por un importe de 7 millóns de euros. Deste xeito, xa son 929 as vivendas que temos en marcha no barrio de Navia, en Vigo, a día de hoxe. Outro acordo en materia de vivenda. Recordarán que a semana pasada anunciábamos un novo plan de axudas, 5 millóns, para promover que os propietarios de vivenda rural poideran restaurar inmobles. Pois hoxe o que facemos darlle o visto e prace a destinar algo máis de 5 millóns de euros, 5,1 millóns concretamente, a impulsar a rehabilitación de edificios que sean o ben propiedade dos concellos ou ben propiedade da Xunta de Galicia para poñelos en alugueiros a precios accesibles. O que buscábamos no acordo da semana pasada, que decía 5 millóns, era que propietarios privados poderan rehabilitar para despois poñer en aluguer ou venta. Aquí é para que o podamos facer tanto os concellos como a Xunta con edificios da nosa propiedade. Por lo tanto, xa digo que son 5,1 millóns de euros. Por unha parte, os que
en locais propiedade da Xunta de Galicia, concretamente nos concellos da Coruña, Sada, Ferrol e Ribadeo. Queremos facer 20 vivendas públicas destinadas a alugueiro accesible, é dicir, alugueiro con precio social. E, por outra parte, tamén deses 5,1 millóns de euros, unha parte sería, para isto que acabo de decir, 2,1 para que os concellos rehabiliten vivendas de titularidade municipal e tamén despois as poñan en alugueiro a precios accesibles, a precios sociais. Os concellos de menos de 30.000 habitantes serían os que se poderían beneficiar destas axudas, e, ademais, a condición é que despois poñan en alugueiro estas vivendas rehabilitadas como mínimo durante 15 anos. Moi ben, cambio de Consellería de Acordo, Consellería de Política Social, hoxe acordamos destinar, aumentando nun 50% o que destináramos na última edición, destinar 855.000 euros para, no ano 2026, axudar as entidades que prestan apoio ás mulleres vítimas de trata ou de explotación sexual. 635.000 para a recuperación e integración sociolaboral das vítimas, queremos chegar a 900 mulleres, e a outra línea, 180.000 euros para prevención, medidas de prevención e medidas de apoio directo, primeiro apoio moitas veces, a estas mulleres para que salgan da súa situación de explotación ou trata. Son 180.000 euros e queremos chegar con estas pequenas axudas moi directas ao redor de 3.000 mulleres. Outro acordo en materia a proposta da Consellería de Política Social, lle demos luz verde a unha liña de axudas para que poidan seguir as que xa existen funcionando e aumentar o número de casas do maior que hai en Galicia. 10,3 millóns de euros para os anos 26 e 27, o que queremos é que siga medrando esta rede. Ahora mesmo son 137 casas de maior que existen en Galicia e queremos que aumente, que medre ao redor, a previsión é 20 novas casas do maior. É dicir, o que queremos é que conte con ao redor de 160, 800 prazas e 100% gratuitas. E para iso destinamos 10,3 millóns de euros nos anos 26 e 27. Outro acordo en materia de política social. A semana pasada, a proposta da Consellería de Sanidade, aprobamos a dotación para construir un novo centro de saúde no concello de Mos, que iba a estar nas antigas instalacións do Hospital Psiquiátrico do Rebullón. Iba a ocupar unha parte e agora traemos unha nova obra que vai ocupar outra parte do edificio, a proposta da Consellería de Política Social, a construción do Centro de Coidados Intermedios, tamén nunha parte, por lo tanto, está no mesmo edificio que o novo Centro de Saúde no concello de Mos. Os dous no antigo Hospital Psiquiátrico de Rebullón. O investimento para este Centro de Coidados Intermedios van ser 11,6 millóns de euros. Estes centros son centros públicos que buscan atender a persoas maiores que reciben unha alta hospitalaria, é dicir, xa non necesitan estar no hospital, pero tampouco están no estado necesario para poder irse ao seu fogar, se estaban nunha residencia, porque siguen necesitando coidados específicos de certa complexidade. Por lo tanto, se lles evita ter que estar nun hospital, pero, por outro lado, están nesta fase intermedia atendidos neste centro. E, por lo tanto, se les facilita a recuperación, sobre todo despois de posoperatorios, rehabilitacións complexas. Vai ter capacidade para 58 persoas e a previsión, despois do acordo de hoxe, é iniciar as obras como moi tarde no segundo semestre do 26 e telas completadas en 18 meses. Hai que facer a licitación e todo e que poidan empezar antes de que remate a primeira mitad do ano 2026. Consellería de Educación, cambio de acordo dentro do Plan de Infraestructuras Universitarias, 40 millóns de euros ata o ano 2026. Hai unhas semanas aprobábamos aquí infraestructuras deste plan para que executaran as universidades de Santiago e de Vigo por 7,2 millóns de euros. E agora toca o turno á Universidade da Coruña. O seu que aprobamos é destinar 2,8 millóns de euros para construir parte do que vai aportar a Xunta de Galicia para construir un centro de investigación e innovación da industria intelixente no concello de Ferrol, para convertirlo nun polo de innovación que lidere iniciativas tractoras, sobre todo de enxeñaría naval, eólica, mariña, robótica ou hidróxeno verde, que se está desenvolvendo moito na zona de Ferrolterra. Por tanto, vai estar situada no campus de especialización, no campus industrial,
que foi o primeiro de España que se acreditou como campus especializado. Unha aportación de 2,8 millóns que corresponde á primeira fase do que vai aportar a Xunta de Galicia, aportará outro tanto para que, pero bueno, con esta cantidade xa comeza a licitación das obras co objetivo de ter rematado o centro a finais do ano 28, principios do ano 2029. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Planificación de Infraestructuras, na vivenda, pero na parte de infraestructuras, hoxe aprobamos a contratación das obras para rematar a autovía Lugo-Sarria. Esta licitación vai ter un importe importante de 37,3 millóns de euros. É o último treito da conversión en autovía do corredor Nadela-Sarria. O primeiro tramo de desdobramento leva aberto xa pois fai agora 3 anos, investimos 25 millóns de euros. Naquel momento, cando se fixo esa apertura, comprometeuse o acordo que agora tomamos e que vai beneficiar a un área con 100.000 habitantes. Son 13,15 kilómetros que van desde Nadela ata Pobra de San Xiao, percorre, por lo tanto, os concellos de Lugo, Corgo e Páramo, e a previsión é licitación inmediata logo deste acordo, nos primeiros días do ano 2026, en canto entre en vigor o orzamento, como esperamos, e o prazo de execución será de 30 meses dende a adxudicación das obras que, insisto, se licitarán nos primeiros días do mes de xaneiro. E cando este rematada esta obra, o investimento na nova autovía que une Sarria e Lugo será de 62 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. Últimos acordos, dous acordos en materia de sanidade, tres acordos en materia de sanidade, son 2 acordos e un balance. O primeiro acordo ten que ver coa investimento, o esforzo que sigue facendo a Xunta de Galicia para permanecer unha posición punteira en todo o que ten que ver coa investigación e o tratamento das enfermedades oncolóxicas. Imos ser a primeira comunidade autónoma, agardamos que no ano 2026 podamos poñer en marcha o Centro de Protonterapia, o primeiro público que funcionará en España. Xa está funcionando o Centro de Fabricación de Terapias Avanzadas de Medicamentos CAR-T e hoxe autorizamos a compra de medicamentos, os chamados medicamentos de inmunoterapia oncolóxica para os hospitais públicos galegos, por un importe de 110 millóns de euros. Vai ser un acordo marco para a suministración destes medicamentos de inmunoterapia oncolóxica durante o ano 2026. Son medicamentos moi novedosos, por tanto, dun elevado custo, pero que están revolucionando o tratamento de certos cancros, o de mama, ou de pulmón, por exemplo. Frente á quimioterapia tradicional, teñen moitos menos efectos secundarios, tratamentos moito menos agresivos, se están revelando moito máis eficientes. E, por lo tanto, autorizamos dentro dun convenio marco a compra de lotes por 110 millóns de euros de medicamentos oncolóxicos, inmunoterapia oncolóxica para o ano 2026. Outro acordo en materia de sanidade ten que ver coa atención ás emerxencias que se fai a través do 061. Saben que Galicia conta con 2 bases para o funcionamento dos helicópteros de atención médico urxente do 061. Unha está en Santiago e outra en Ourense. No ano 24 realizaron 846 servizos, máis de un servizo diario, e no que vai de ano ainda non rematou 760. Por lo tanto, é un servizo moi importante que hai que seguir potenciando e hoxe acordamos aprobar a licitación, para licitarlo inmediatamente, o contrato do Servicio de Transporte Sanitario Urxente Aéreo para os vindeiros 8 anos, por un importe de 55,6 millóns de euros. Hai moitas novidades. A primeira e fundamental é que, por primeira vez, ata agora non sucedía, un dos helicópteros poderá facer voos nocturnos, é dicir, en horario nocturno, un dos helicópteros, concretamente o que ten a base en Santiago, poderá funcionar e, por lo tanto, poderá atender as emerxencias. Ata agora eran de orto caso e, por lo tanto, solo se activaba en horas de luz. Por tanto, o helicóptero de Santiago pasa a estar en funcionamento as 24 horas do día, casi o dobre do tempo actual, funcionaba nos meses máis longos 12 horas, vai, ademais, contar, hai varias melloras, tecnoloxía precisa para, non só que poda voar, poder atender durante a noite tamén estes enfermos no helicóptero, que poida voar en condicións meteorolóxicas máis adversas do que podían facer os helicópteros actuais, e as aeronaves tendrán maiores prestacións, serán máis cómodas e máis seguras para os usuarios,
e tamén máis potentes, insisto, para poder volar en climas adversos, en situacións nas que a toda agora non o podían facer. Isto as dúas naves. Por tanto, mellora importante, custo tamén elevado para os próximos 8 anos, 55,6 millóns de euros para o funcionamento dos dous helicópteros do 061, dos cales, insisto, pasa a funcionar 24 horas o día. O último acordo en materia de sanidade decía que non era un acordo, é un balanzo sobre os efectos da folga convocada a nivel nacional e por decisións tomadas polo Ministerio de Sanidade dos médicos, do persoal médico. Digo, paro nacional en protesta polo Estatuto Marco que está elaborado o Goberno Central, como vostedes coñecen, e que, lóxicamente, tuvo repercusión, efectos en toda a sanidade a nivel nacional e, por lo tanto, tamén na sanidade galega. Lóxicamente, o Servicio Galego de Saúde realizou as súas previsións de planificación e organización. Foi posible manter toda a actividade urxente e a vencellada aos pacientes chamados de prioridade 1, que son aqueles que teñen que ser operados en menos dun mes, pero, malia todo, lóxicamente, producíronse efectos non desesados e hubo que cancelar parte da actividade programada. Os datos hoxe avaliados polo Consello, presentados pola Consellería de Sanidade, indican que os 4 días de folga nacional obrigaron a suspender, non chegou, pero preto de 60.000 procesos sanitarios no Servicio Galego de Saúde, na Sanidade Pública de Galicia. 1.100 cirurxías, casi 3.000, 2.900 probas diagnósticas, 27.800 consultas hospitalarias e 27.200 consultas de atención primaria. Pois ben, das 1.100 cirurxías suspendidas, algo máis da metade, o 54%, xa están reprogramadas e vanse facer esta mesma semana que se comeza, e a previsión é que o resto, ata chegar ao 100%, poida estar realizada antes de que remate o ano 2026. Tanto, fixemos a planificación, podemos facer respecto ás cirurxías, era o máis urxente esta reprogramación, pero, lóxicamente, volvemos a facer un chamamento, igual que fixo a Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade, respecto á folga que estaba convocada a nivel autonómico, hai unhas semanas ao Ministerio para que fa un esforzo e se chegue a un acordo. Estamos vendo a repercusión de 4 días e recordo que están convocados paros para o mes de xaneiro outra vez en toda España. Por tanto, pedimos ao Ministerio que faga un esforzo de negociación e tamén a outra parte e que se chegue a un acordo porque, volvo a decir, en 4 días vostedes acaban de comprobar as cifras e a repercusión que esta folga supuso. Último acordo que explicará a Consellería de Economía e Industria máis polo miúdo ten que ver con un tema fundamental que é a necesaria planificación eléctrica, competencia estatal, pero que afecta moi directamente o desenvolvemento económico e industrial de cada comunidade autónoma. Galicia necesita infraestructuras eléctricas modernas e adaptadas ao noso tecido industrial, o actual e tamén o crecemento que prevemos no futuro. Agora mesmo hai máis dunha dúcia de proxectos estratégicos que siguen pendentes, non teñen asegurada, a día de hoxe, a cobertura das súas necesidades en materia de abastecemento e potencia enerxética. Estamos, ademais, nunha transición verde na que a enerxía verde, temos dito moitas veces, cada vez vai ser máis demandada e, polo tanto, debe estar cada vez máis planificada. Non é de recibo que volvamos a ver como unha nova discriminación a hora de planificar. Acabamos de ver nas asignacións que nos fai o Goberno Central respecto ás melloras previstas na rede eléctrica para o período 25-30. Por tanto, hoxe o que acordamos, explicará a conselleira, é presentar alegacións á proposta que coñecimos no Ministerio para a nova planificación eléctrica 2025-2030, que apenas reserva menos dun 3%, un 2,7-2,8%, do investimento total que pensan facer a nivel nacional non chega ao 3% para Galicia. É dicir, dos máis de 13.122 millóns previstos nesta planificación, solo 367 serían para Galicia e deles solo 215 para novas actuacións. Decía que, aparte de outras necesidades, hai máis dunha dúcia de proxectos declarados estratégicos pola Xunta de Galicia, con creación de centos de postos de traballo, que deberían ser atendidos e que, dende logo, non poderán serlo con esta planificación. E os novos megavatios para Galicia non chegan a 2.000 frente aos 8.000 que solicita a Xunta de Galicia por ser absolutamente necesarios e urxentes. Pero, para máis detalle, dou a palabra á conselleira.
Grazas, presidente. Bueno, pois o informe que presentamos hoxe refírese ás alegacións, como dicía o presidente, que presentamos o borrador desta nova planificación eléctrica que se presentou polo Goberno Central, polo Ministerio de Transición Ecolóxica, e se publicou en outubro deste ano. Ben, as alegacións refírense, eu explicaba o presidente, a algo tan fundamental para o desenvolvemento industrial e para a evacuación de enerxía como esa rede de transporte que é a columna vertebral de todo o sistema eléctrico e que basicamente pois son todas as subestacións e as liñas de 220 de 400 kilovoltios que soportan pois a mediana e a gran industria de España e tamén permiten a evacuación da correspondente enerxía. Esta planificación, en primeiro lugar, hai dúas cuestións fundamentales que temos que ter en conta. O primeiro é que chega tarde, é unha planificación 25-30. Hai que ter en conta que a planificación vai levar unha tramitación ao longo do ano 26 cunha correspondente tramitación ambiental. No ano 27 tramitarase os proxectos das distintas subestacións e liñas, co cal, pois, antes do ano 28-29 non van poder comezar as obras correspondentes ás infraestructuras que están contidas nesta planificación. Eu creo que con este dato pois pode verse claramente a tardanza e, sobre todo, pois a antigüidade deste sistema de planificación respecto do que precisan os proxectos industriais que, como sinalaba o presidente, pois son moitos os que xa coñecemos e moitos os que nestes anos van a aparecer e querer investir en Galicia. E o segundo dato sobre a planificación é que unha planificación, ademais de tardía, é lenta e insuficiente. É insuficiente polo que vou explicar agora, tanto polos megavatios como pola cuantía económica que se inviste en Galicia do total que o Goberno Central pois ten manifestado que vai investir na planificación eléctrica nacional. O contexto no que se presenta esta planificación pois é cunha planificación actual do 21-26 que saben que xa foi moi escasa para Galicia, comezou cun investimento só dun 1% e logo con modificacións que se fixeron no ano 24 chegamos a un investimento dun 2,5%. Algúnas das cuestións que se incluíron nesa planificación, nesa modificación, como foi, por exemplo, a alta tensión para Vigo, que recordarán que foi pois anunciada polo Goberno Central como un gran logro, todavía non está comezada e, de feito, se inclúe neste novo borrador 25-30. Ben, en marzo de 2024 comeza o proceso de elaborar esta nova planificación 25-30. Ábrese a posibilidade de que as comunidades autónomas solicitemos as necesidades que temos dentro da rede de transporte. A Xunta de Galicia, naquel momento, solicitamos, entre outras, destaco as máis importantes, a construción dunha nova subestación na zona do centro e oeste de Lugo, reforzos en zonas de Lugo, Coruña e Ferrol concretas, novas posicións, novos puntos de enchufe en Coruña, Meirama, As Pontes, Dumbría e Vilaboa, e logo reforzos da rede necesarios para garantir a resiliencia e a robustez da rede de transporte. En setembro, como recordarán, o secretario de Estado, sen ningún tipo de borrador nin de documentación técnica, foi convocando as distintas comunidades autónomas. Naquel momento, sen documentación e sen orzamento, se nos explica que se reforzarán 3 provincias e que unha delas se adianta que é a provincia de Lugo na toda a zona centro e sur de Lugo quedaba sen conexión. En outubro, por fin, como dicía antes, publícase o borrador concreto onde temos máis datos sobre cal será a planificación para Galicia nesta nova rede de transporte. O investimento total que coñecemos por primeira vez aquí, o que sinalaba o presidente, 13.122 millóns de euros. Galicia recibiremos aquí 367 millóns, é dicir, un 2,8% do investimento total, pero é fundamental que, ademais desta escasa cuantía, soamente 215 millóns van destinados a novas actuacións de planificación eléctrica, é dicir, o restante van incluindo inversións, conexións, reforzos que xa viñan da anterior planificación, pero non están executados, o caso claro é o de Novo Vigo que acabo de dicir, e tamén incluese reforzos para atender con carácter xeral o sistema, pero que non se refiren a puntos concretos de conexión para novas infraestructuras ou industriais ou de evacuación.
Cales son as novas actuacións que se inclúen? Pois na planificación da Coruña se inclúe unha nova subestación en Ardora e ampliacións nas subestacións de Sabón e Agrela. Sen embargo, esta zona é unha zona moi relevante polo incremento de proxectos industriais que están aparecendo e, polo tanto, sería moi importante, como así se solicitou no seu momento o secretario de Estado, unha subestación de 400 kilovoltios na zona da actual Sabón 220 para poder garantir efectivamente as conexións industriais e a evacuación dos futuros proxectos de eólica mariña. Tamén se inclúen outras actuacións de renovacións parciais de liñas, bueno, non me deteño, creo que está aí na diapositiva, Vivei, Pontes de García Rodríguez, Sabón e Tribes, e repotenciación de 2 liñas en As Pontes e Belesar. Isto é todo o que está incluído no documento concreto que presenta o Ministerio. Son moitas máis as solicitudes feitas pola Comunidade Autónoma de Galicia con coñecemento, como digo, sobre os proxectos industriais previstos e a evacuación necesaria que as contidas actualmente nese documento sinalado polo Goberno. Nas diapositivas que creo que se facilitaron a todos os medios, pois se pode ver perfectamente a proposta que fixo a Comunidade Autónoma e as actuacións contempladas, que son as distintas zonas dende Sabón, Meirama, Belesar, As Pontes, Ferrol, Pontevedra, as que teñen que dar servizo á evacuación das centrais hidroeléctricas reversibles, pois moito máis amplas, como ven, do que se inclúe. Especialmente preocupante, en seguinte diapositiva, é o caso da provincia de Lugo, que xa dende o primeiro momento se nos manifestou pola Secretaría de Estado que non se pretendía reforzar absolutamente nada nesta provincia. Eu creo que se pode ver perfectamente no mapa como da totalidade das liñas, pois a provincia de Lugo queda absolutamente desatendida tanto para necesidades industriais como para evacuación, salvo no que se refire á zona norte. Xunto con esta zona de Lugo tamén resulta preocupante a zona de Curtis Teixeiro, que tamén se nos avanzou nesa reunión. Contas Curtis, como saben, con moito solo empresarial, con grande interese para desenvolver proxectos, entre outros un centro de datos, e aquí hai dificultades para atopar unha solución técnica que podería, pois, precisamente pasar por unha subestación en Lugo de onde se mallase a liña para a zona de Curtis, pero que resulta actualmente imposible por como está a planificación establecida. Ben, este é o contexto do que partimos e con isto pois as alegacións que se someteron hoy ao Consello de Xunta e que se presentarán próximamente van relacionadas coas dúas cuestións das que falaba. Por unha banda o investimento, creemos claramente que o investimento é inferior ao que corresponde á nosa comunidade, ese 2,8% é moi inferior á demanda enerxética que ten Galicia actualmente, a proxectos maduros dende o punto de vista das súas tramitacións administrativas e mesmo de apoios económicos que teñen obtido no marco de fondos europeos e, polo tanto, pois van ser imposibles de executar se non se acometen as infraestructuras eléctricas correspondentes. E, por outra banda, tamén é moi baixa a cuantía, tendo en conta a capacidade de produción de renovable que ten actualmente a nosa comunidade autónoma, que estamos producindo un 8,8% da xeración eléctrica a nivel nacional, co cal, pois, demandamos como a mínimo un 6,7% dese total de 13.000 e pico millóns. Creemos que o lóxico, o xusto e que ademais permitiría unha cohesión territorial adecuada xerando proxectos industriais en zonas como a provincia de Lugo, que ademais son grandes xeradores de enerxía eléctrica e, polo tanto, teñen o potencial de evacuar e de xerar enerxía para grandes proxectos industriais. En segundo lugar, pois as alegacións van xa polo miúdo sinalando o destino concreto do investimento para Galicia. Eses 1.900 megavatios, dos 8.000 megavatios totais que sinalaba o presidente, é imprescindible que coñezamos a distribución territorial da nova potencia que non coñecemos cos datos que agora mesmo deu o Ministerio. É imprescindible para poder coñecer onde se van situar os proxectos industriais e, como dicía, se os proxectos industriais concretos que agora temos sobre a mesa se van poder conectar. Co cal, e con isto remato, pois son unhas alegacións que demandan maior capacidade de consumo e de evacuación,
e que o que pretenden é que non se condene de algún xeito dende o punto de vista do desenvolvemento industrial a determinadas zonas da comunidade ou con non se fagan morrer proxectos que de non reforzarse a rede de transporte pois van ser inviables. E tendo en conta, como acabo de dicir, que é necesaria, eso é o que estamos reclamando en primeiro lugar en todas as conferencias sectoriales, unha reforma urxente da lei do sector eléctrico que acomode de xeito simultáneo, dinámico, as inversións na rede de transporte cos distintos proxectos industriais, porque cos prazos que estamos manexando, isto que estamos agora traballando, como digo, non vai ser unha realidade antes de 2029, co cal estamos falando de que os investimentos ou os investidores que chegan a España pois teñen que pensar en que poderán comezar a facer as operacións oportunas nas súas fábricas pois xa rodando o 2030, o cal creemos que non é de recibo se queremos un desenvolvemento económico e industrial de España pois o nivel que creemos que pode telo. Nada máis, moitas gracias. Non sei se hai cuestións. Pois gracias. Bos días, presidente. Dúas cuestións. A primeira, onte saíron á rúa milleiros de persoas reclamando que o proxecto de Altri non siga adiante, que se lle dea carpetazo. Ten pensado a Xunta facelo, en todo caso, a que agarda para tomar unha decisión? E, por outra banda, quería preguntarlle, despois dos casos coñecidos no PSDG, de como se está xestionando ese presunto acoso sexual, se vostede cree que o secretario xeral dos socialistas galegos debería dimitir. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, vou decir o que resposto sempre ante unha pregunta lóxica despois dunha manifestación que se soen ter lugar o domingo. Eu respeto moito os manifestantes que foron de boa fe onte. Todo parece indicar que o apoio foi menor, a base de 100.000 na anterior. Non sei se non a cifra certa ou non, pero evidentemente 100.000 non houve ni moito menos na de onte, pero eu respeto os que foron de boa fe, é lóxico, despois da toda a propaganda e todo o bombardeo interesado por certas forzas políticas que hai xente que de boa fe pois pensara que tiña que estar onte ali. Por lo tanto, total respeto e tamén quero transmitiros a total tranquilidade, ou decir algo que tamén dixen moitas veces, nunca tomaremos ningunha decisión que non veña avalada polos técnicos. E, por lo tanto, aquí vai seguir sendo así e, por tanto, no momento en que haxa que tomala, respostando a pregunta que me facían sobre esta cuestión, sobre a cuestión deste proxecto hai unhas semanas, decía que a día de hoxe, sin financiamento, sin conexión eléctrica, acaba de explicar a conselleira, ao final é unha decisión empresarial como calquera outro proxecto que nos fiscalizaremos sempre do punto de vista do cumprimento da normativa. En todo caso, volvo a chamar a atención sobre as manifestacións das forzas políticas de sempre, que sempre se activan para que non veñan investimentos a Galicia e nunca se activan para reclamar aqueles que os que temos dereito e nos negan. Acaba de explicar a conselleira como nos enfrontamos a unha planificación eléctrica que volve a discriminar clarísimamente, e creo que de xeito indiscutible, a Galicia. Nada lle escoitei decir a este partido sobre esta cuestión. Acabamos de ver esta fin de semana como a negociación do Goberno de España centrouse en que saliran ben paradas as pesquerías no Mediterráneo a cambio probablemente de que non saísen, ni moito menos tamén, as outras pesquerías que son as que interesan a Galicia. Non escoitei a estas forzas políticas que onte tanto se manifestan dicir unha palabra. Por lo tanto, un pouco de seriedade e que os galegos xulguen o que defendemos uns e o que defenden outros. Respecto á segunda pregunta, mire, o que está claro é que hai uns exemplos de cinismo e aquí non digo eu que se mentira, é que o están dicindo outros responsables do Partido Socialista. Por lo tanto, o que teña que pasar respecto ao futuro dos cargos do Partido Socialista terá o que
decidir o propio Partido Socialista, os seus órganos, pero, bueno, vendo as manifestacións, ao final o que se está vendo é que a falla de unidade, a desorganización que xa un podía adiviñar por outras cuestións, agora está saindo, e os asustes de conta, supoño, tan tradicionais do Partido Socialista, agora se están vendo en toda a súa crudeza nun tema especialmente importante. Por lo tanto, eu creo que pediría menos cinismo, máis contar a verdade, menos poñerse de perfil, tamén por parte do BNG, que é o que sustenta e goberna en moitísimas administracións, empezando pola Diputación de Lugo, co Partido Socialista, respecto ás decisións e o futuro dos cargos políticos, eso terá o que decidir, insisto, os propios partidos políticos, pero, bueno, estamos vendo que non se cortan un pelo agora de manifestarse públicamente algún representante do Partido Socialista sobre o que lle parecen os seus teóricos xefes. Bos días, presidente. Estados Unidos vende a aprobar unha nova estrategia de seguridade nacional que acusa a Unión Europea e a inmigración do borrado da civilización europea e aposta polo poder fronte á democracia liberal e a intervención de Estados Unidos en Europa. Como valora a Xunta esta nova aposta dos Estados Unidos por intervencionismo e que riscos cree que poida ter para Galicia? Pois mire, estuve, como saben, en Bruselas a semana pasada. Percibín claramente que o clima que existe ahora respecto ao novo marco financiero que se está negociando nestes momentos está moi influído sobre esta actitude de Estados Unidos e sobre a necesidade de Europa de reafirmarse prepararse para todo iso, para un novo escenario no que a relación cos Estados Unidos parece ser, por todo estamos vendo, que non vai ser a mesma. Por lo tanto, creo que estamos nun momento de decirlle a Europa que conte moito máis cos seus territorios, esas políticas recentralizadoras, esas políticas de decir que hai que priorizar algúns sectores que pode ser non discutible en estes momentos, pero non a costa claramente dos outros que tamén son importantes, isto que estamos discutindo agora mesmo. Por lo tanto, creo que esa posición de Estados Unidos obriganos a replantearnos moitas cousas. Europa debe ser agora máis Europa, debe ter as cousas máis claras e debe estar máis unida que nunca. Boa tarde. Eu quería volver sobre os presuntos casos de acoso sexual no Partido Socialista. Hoxe na rolda de prensa Pedro Sánchez dixo que se actuou con contundencia e volveu a dicir que o feminismo era a seña de identidade do PSOE. Non sei que opinión lle merecen esas declaracións. Gracias. Pois a mesma opinión que lle merecen. Estou seguro que há moitísimos, me atrevo a decir que a maioría, claramente a maioría, dos españoles e dos galegos, que non sei se é a desconexión ou a cara dura do presidente do goberno, unha fuxida para adiante cada vez máis evidente. E o problema é que se el realmente, eu creo que non, sinceramente, pero se el realmente no seu foro interno pensa que alguén lle cree o que está dicindo, para empezar teria que creer eu creo que el, sinceramente, é imposible que se crea o que dixose. Boa tarde, presidente. Tres preguntas. A primeira, hoxe o PSDG nunha roda de prensa dixo que a Xunta fixera unha reforma legal a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos polo que se modificaba a Lei de Proxectos Industriais para, por decirlo así, compensar a Altri, a empresa que proxecta Altri, en caso de que este non saíra adiante. Diz que lle habería que pagar sobre 800.000 euros, segundo denunciou o PSDG. Non é un pouco unha valoración desto que di o PSOE. A segunda cuestión é, a semana pasada o Goberno Central aprobaba o proxecto da condonación da débeda, que agora pasa ao Congreso, e desde o Goberno Central chamábase un pouco o Partido Popular á reflexión, porque dicía que isto beneficiaba a todas as comunidades. Sabido é a postura da Xunta a respecto desta condonación, pero é se a través desta chamada de diálogo desde o Partido Popular de Galicia e a Xunta sigue se mantendo a postura tradicional que tiñan, e tamén que se tiña falado no pasado por parte da Xunta de a posibilidade de recorrer á xusticia, incluso contra esta condonación da débeda, e como está esa posibilidade. E a última cuestión é a raíz da folga que hai mañán e pasado no ensino. A Consellería estuvo se reunindo con varios sindicatos, hoxe mesmo tiña unha reunión con un dos sindicatos convocantes, o Estega, pero desde a CIGA critican que a eles non se lles convoque para unha reunión cando son o sindicato mayoritario no ensino público. Entón, como valora vostede o que este sindicato califica como unha exclusión? Gracias. Sí, imos ver. A primeira pregunta, un partido como o Partido Socialista de Galicia ahora mesmo na situación en que está, había unha pregunta de antes, supoño que non está moi centrado para decir
cousas cun mínimo de sentidiño. E iso que vostede me decía, pois é un bo exemplo. En materia industrial, o Partido Socialista de Galicia ten ese líder tan posto en cuestión ahora mesmo polos seus propios compañeiros, ten o triste récord, e ademais fachendea moito diso, de deixar toda unha provincia, explicaba a conselleira, sin conexión para decir que ele é o responsable de ter parado un proxecto industrial. Bueno, pois supoño que esta será a derivada. Entendo que agora mesmo non están moi centrados e por eso din este tipo de cousas que non teñen ningún sentido. A ver se centran canto antes. Despois, a segunda pregunta. Mire, acabamos de coñecer, sale un dato ahora, Galicia é a comunidade autónoma onde máis se reduciu a débeda pública no terceiro trimestre. A comunidade autónoma entre todas as de España, entre todas as 17 máis as cidades autónomas. Por lo tanto, eu me reafirmo no que dixen.